Ay, oh hipérico, oh hipérico. ¿Cantas propiedades se atinxen o hipérico? Aquí, concretamente, no espacio de herbas, íbamos vos a amosar o hipericum androsaeum. Se o vedes, este está xa en froito, xa se lle foi a súa flor amarela. En galego chamaselle tamén avelán ou alfábega das cobras. E adquire esta cor, primeiro é verde, despois de caerlle a flor, color verde, logo adquire esta cor vermella, e despois, pouco antes de caírselle, ten esta cor totalmente negruzca, como se se trataran pois de olivas de color negro, ben maduras, pouquiño antes de caer. Este é o Hypericum androsaeum, o cal se lle atinxe pois propiedades menciñeiras tan importantes como son para combatir a depresión. Incluso hai algunhas persoas que din que incluso a infusión desta planta dalle digamos un estado de euforia ben forte e incluso non a poden tomar, non son capaces de tomala porque as axita demasiado. Pero na antigüedade era usada contra este tipo de doenza, contra este tipo de sentir esas depresións, esos baixóns de ánimo, incluso cando a xente non tiña apetito, etcétera, etcétera, etcétera. O Hypericum androsaeum, aveán, que tamén se lle coñece en galego, aquí, nesta fraga do río Ribadil, para sendo do Moucho. O espacio do verbo.